Falamos de deportes este sábado a 6 e cuarto volve a Liga o Municipal de Noia. O Portus Apóstoli recibe o Real Betis Futsal. Este sábado a competición ligueira regresa ao Municipal de Noia cun partido a 6 e cuarto da tarde, despois do parón navideño. No que é considerada a mellor liga do mundo e a segunda, a división máis competida dos últimos anos. O Noia Portos Apóstoli recibe o Real Betis Futsal, dous equipos que loitan por objetivos diferentes, polo que ambos selle se lles imprime necesaria a suma dos tres puntos. Para Julio Mougan, o rival é complicado, non se pode permitir o luso de fallar, se quere otar o play-off, recoñece o técnico do Portos Apóstoli. Samuel Lastras opina que o Betis Fútbol Sala é un rival duro porque están loitando por meterse nos postos de play-off polo que precisan os puntos o igual que o Noia. E o equipo andaluz ocupa o sétimo posto da clasificación con 26 puntos. Seguindo a trasetoria do equipo bético e coñecedor do mesmo, Julio Mougan agarda un Betis con boas individualidades, con Chano e Ibi con capacidade de deserar superioridades moi fáciles. Un equipo que defende ben en individual, que corre ben e de maneira efectiva as transicións. Agardan un equipo de bo trato ao balón que queira unhas posesións e unha conversación amplias. É sobre todo un Betis moi contundente polo tipo de xogadores que ten que atesouran moita experiencia. Samuel Lastra cree que será un partido igualado, o cal se decidirá polos pequenos detalles. O Gan, pola súa banda, non agarda un partido de moitos goles. O Noia Portus Apóstoli a semana pasada volvió a ocupar os postos de descenso tra la derrota en Menjíbar. Así as cousas este sábado, o Noia Portus Apóstoli ten unha nova oportunidade de sumar e de facelo diante da súa afición.